Hoxe remata despois de 9 días a Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia, 42 anos xa. Estou con parte do equipo, Gena Bahamonde, unha das directoras, logo falarei con Sabela, andan moi apuradas, aínda que estemos rematando, e Beatriz Domínguez, que forma parte do equipo de organización da MIT desde tempos inmemoriais, podería dicirse? Bueno, sí, a verdade é que laboralmente máis de 30, pero en colaboración coa Mostra casi desde a primeira, porque eu participaba de voluntaria recollendo as entradas, facendo pequeniños colaboracións coas compañías, cando necesitaban alguén de reforzo. Como me gustaba o teatro e facía teatro aficionado, pois, bueno, participaba. E logo, cando entrei a traballar no Concello de Ribadavia, a parte da Mostra xa foi parte do meu traballo. Como é o teu día a día durante estes días? A parte de ensayar para proxectos de teatro comunitario, porque xa falamos con elas e vos lembrades, son 9 días ben intensos, asumo. Sí, son días moi intensos en horario. É un festival que intenta ser cercano con respecto a outro tipo de festivais, é dicir, agora é certo que se vende moito por internet, xa perdes un pouco o contacto coas persoas, pero se non, pois sempre intentabas a hora de vender unha entrada, ver a quen ya vendías, porque o que che interesa xa non é que veñan, é que veñan e estén contentos. Entón, facilitarlle todo o que poidan, darlle toda a información que poidan. A veces surdenlle problemas no medio, intentas lle solucionar ainda que non sexa cousa nosa, facer amigos que veñen ao teatro e que veñen a Ribadavia, que lles gusta estar e que te coñecen e que dicen un ano máis aquí, un ano máis aquí. E iso é o bonito. Pois un ano máis aquí, Gena, o segundo. E este foi o primeiro que podemos decir que tivestes un ano inteiro para preparar, porque o ano pasado foi todo moi apresurado, tivestes 2-3 meses para organizar todo. Como foi todo este proceso? Máis tranquilo, menos tranquilo? A ver, eu creo que sempre o preparar, o traballo que previo dun festival como a este, sempre hai algo que facer. Eu creo que nunca rematas, non, de facelo. Sempre vai haber algo que vas ter que preparar o que poderías ter feito mellor, non? O que pasa que moitas veces pois non temos pois os tempos como para facelo, pero si moitísimo máis tranquilas e asentando. A verdade é que, a ver, mira, o que di Bea, por exemplo, para nós é como esta cousa que creo que tanto Sabela como a min, ela creo que xa debía de estar farta de min xa de algunha vez non estamos farta de min por vir, porque de Elisa e Marcela, bueno, quero dicir, de vir con moitas cousas e de vir de profesional, claro, por exemplo, o que la di é a cousa tan increíble que ten e tan característica que ten Ribadavia, que xunta moitos tipos de públicos, que dende toda a xente daqui de Ribadavia están fartas de vernos a xente teatreira, sí. Están fartos de ver, incluso Bea, creo que debe de ser a persoa que ve como crecen xeracións e xeracións de teatreiras, de teatreiros. É dicir, a repercusión económica, a repercusión social, a publicidade que lle dá a Vila de Ribadavia, a Mostra de Teatro, non é cuantificable no que é en venda de entradas, é dicir, que ti teñas aquí todos os días comendo, ceando, paseando, como che a xente que non me dá a vida para máis, queremos ver tantas cousas e ir a tantos sitios, eso é o mellor, é dicir, é unha promoción turística impresionante porque é o Concello de Ribadavia, impresionante. Compañías de ámbito nacional que veñen de Cataluña e tal, e chegan aquí, a verdade que alucinan, porque un festival de teatro contemporáneo como este, agora, hai moi pouquiños, moi pouquiños. Sí. E ademais moi lonxevo, o sea, 42, todas as compañías, creo que para o ano que ven, igual, ata vamos a facer, eu creo que un escenario no río, porque todas as compañías pasan polo río, din, claro, que en realidade o que ten é que ten moitísimas cousas que están moi ben, moi cercanas, sí. É moi amable, a verdade, que sí. Ribadavia é moi amable para disfrutalo. E hai unha cousa que sí que creo que é bastante importante. Últimamente os festivais se están convertendo en esta cousa que as compañías chegas, fas a túa actuación e marchas, e non tes contacto entre elas, e non tes contacto o que di ela. Pois aquí veñen aquí, á billeteira a comprar as entradas, ou veñen a recoller, ou iso, deixan a maleta que voa non sei onde, e temos as comidas e moitas veces conxuntas, entón sí que se dá ese roce, e o roce fai o cariño, e é unha realidade. De feito, hai compañías que, cando se marchan, dinche, bueno, estamos planteándonos coller vacacións para vir a ver, porque, claro, familiares que lles veñen, botan aquí a semana con eles, entón, esa sensación de dicir, non, pero eu por ano collo vacacións e veñome. Que bonito, pero non todo debe ser tan bonito, non? A ver, que se poida contar cal foi o peor momento vivido este ano na MIT de Ribadavia. A ver, por unha banda, foi, digamos, poder dicilo así, que o pasamos como un pouquiño mal, pero por outra foi
realmente emocionante. Este ano, creo que todo o mundo saberá que convivimos coa final do Mundial, non? O domingo tiñamos funcións. Retrasamos media hora por convivencia, non? Por favorecer a convivencia de que tamén hai xente que quere o plan fútbol e teatro, e por que non? Retrasamos ás 11:30, ás 11:30 había prórroga, fomos a abrir a entrada e había 4 persoas, pero abriuse de verdade, empezou a chegar a xente, houbo 330 máis ou menos, mentres estaba a prórroga, insisto. Público fiel ao teatro. Ademais, enterámonos do que pasaba na final en directo porque escoitamos os berros fora, as campanadas do final do partido. Os actores asumírono moi positivamente, e dixeron, bueno, pues gol, ben. Tamén tiveron sorte porque ademais que o espectáculo que estivo ese día podía entrar ben dentro da súa dinámica, pero imagínate facer isto, estar con un Hamlet aí todo intenso. Claro, pero precisamente, bueno, pois ao final favoreceulles e foi moi chulo e foi moi bonito e realmente de verdade, creo que a moita da xente que estábamos aí pues sentímonos como xente super privilexiada e foi moi emocionante. Pues imos para... Mira, Sabela, por favor, aquí chega Sabela, aquí está, coa maxia do vídeo que se poden cortar as cousas, e agora temos a outra pata, a outra cabeza deste festival, Sabela Hermida. Mendoza. Me cambias o nome. Perdón. Sabela Hermida. Sabela Hermida e outra. Hola Sabela Hermida, perdón, non sei por que andamos todos cansos, andamos todos moi cansos. Non se aprecia na cámara, pero ten uns olliños de cansados. Vas dormir tamén esta noite, verdade? Sí ou non, porque a verdade é que ao final hai tanta... Non sei, hai tantas cousas que se fan, hai tantos sentimentos, tantas emocións, que é difícil tamén como un poquinho baixar o ritmo final do día. Teño que recoñecer que me custa dormir. Satisfacción con o resultado desta edición? Sí, moito, se saberá que facer tamén máis avaliación así un pouco, non tanto en quente, pero as sensacións son moi boas, ou seja, nós estamos moi contentas, creo que moi orgullosas temos que estar, non, Gena? Sí, dende logo. Co traballo feito, co traballo e coa entrega das compañías e das artistas, que sempre, bueno, motivo de celebración porque as montaxes aquí non son fáciles, e as pezas que trouxemos, algunhas son máis ou menos complicadas técnicamente, pero son traballos tamén exixentes. Sí. Hai que e bueno, moi contentas tamén coa recepción do público, que creemos que foi excepcional. Claro que sempre hai pezas que teñen como máis ou menos arrastre a nivel de xente, non? De número de xente, pero creo que todas provocaron conversa, e iso é que para nós é como máis relevante, non? Sí, iso é unha das cousas que comentamos moito, non? Que comentamos moito que aquí que se pode dar, quizáis por esa cercanía que falábamos antes, que se dá esa cercanía de que a xente comenta as pezas, ou veñen aquí e comentan, esta gustoume, esta non, que é moi sano e que debería de pasar sempre, non? Pero aquí dase... ¿Verdad? De maneira natural, sí. Non necesitamos tanta enquisa aí de envío online. A avaliación, non hai que... A avaliación en directo foi unha edición con a gran variedade de temáticas, de estilos, que deu para falar. Supoño que xa estaredes preparando a 43, non? Ou tomaredes un meseciño de descanso, pero na cabeza xa está a 43 MIT de Ribadavia, verdade? Sí, isa de atrás, sí, ao final, tanto abrir as conversas, non, como da interior como desta, tamén van aparecendo desexos, van aparecendo tamén pois eso, diálogos con algunhas compañías que requirimos un pouco máis de tempo para planificar como van vir e sí, sempre está aí. E logo pois hai algo aí que tamén sempre está, non, rumiando. Ao final nós, incluso cando non traballamos para a mostra, estamos traballando neste universo e iso implica que os pilotos acéndense moitas veces, non? Cando, pois eso, vas ver un traballo, coñeces ou tes unha nova conversa con algún artista ou algunha compañía, bueno, sempre pode darse que penses un momentiño aí na mostra, non? Sí. Pero o traballo así a fondo de sentarse, evidentemente sí retomaremos a partir de setembro, outubro. Sí. Ahora necesitamos descansar un poquinho. Non me va a descontestar, pero bueno, por intentalo. Algún nome podes decir do ano que ven? É moi sorpresa, cedo, moi necesitamos cedo, xerar no. un poquinho máis de bueno, pero máis que de nada por tensión. iso, en serio, en parte tamén porque creemos que tamén forma parte de creo que de todo o proceso tamén de Ribadavia, non? Que a xente espera con moitas ganas que se anuncie tamén o programa e entón agora
estamos aquí. Pois estar no presente é moi importante e no presente dentro de 3/4 de hora aproximadamente hai unha función porque a MIT aínda non rematou, cando vexades isto xa estará rematada e espero que vos arrepintades moito de non ter vido a gozar destes días de teatro aquí na MIT de Ribadavia. Así que deixo vos, porque aínda non acabastes, estades case o sprint final. Moitas grazas por compartir estes días de teatro con nós, conmigo particularmente. Vémonos o ano que ven. Claro. Moitas grazas. Pois teño aquí a dúas voluntarias, é o segundo ano que están aquí traballando como voluntarias nesta MIT de Ribadavia. Haberá un terceiro? Seguramente sí. Sí, totalmente. De feito, o ano pasado xa estaba moi contenta, pero este ano foi unha experiencia super guai, moito máis completa para min porque estuve moitos máis días e estuve máis involucrada, entón. Sí, para min tamén este ano está a ser moi guai toda a programación e todo, estou disfrutando un montón. En que consiste o vosso traballo como voluntarias? Vos levantades vos cedo pola mañá, asumo, aínda que vos deitades tarde. Espero que sí, pois estades no tempo de facer esas cousas. E que tedes que facer un día normal na MIT de Ribadavia? Montar camerins, temos que mover cadeiras por cadeiras, quitalas, un montón, sinalizar augas. Os carteles e así. Sí, ás veces hai cambios de última hora por cuestións de tempo ou do que sexa, temos que estar aí para que todo o mundo se entere, que todo o mundo chegue aos sitios. Vai cambiando, hai imprevistos, entón tú tes que ir adaptando, pero bueno, é moi guai, un traballo en grupo e faise ben. Que lle diríades a alguén que non entende que gastedes parte do voso tempo de verán, das vacacións, traballando gratis, ao fin e ao cabo, porque voluntariado é o que é? Que lle diríades? Por que estades aquí? Bueno, pero vemos moito teatro ao final tamén, que sale moi rentable. Non viríamos, ou por exemplo, non son de aquí. Entón, pois, vir aquí, pasar esta semana vendo teatro, moi diferentes, cousas moi diferentes, ademais, pois é moi enriquecedor. Sí, é como un campamento de brau que faz cando eres máis maior, conoces xente super guai, porque ao final a MIT vai moito máis alá de ver arte, consumir arte, pezas, e non da comunidade, dos encontros que tú fagas. Entón, forma parte das experiencias. Que relación tedes vos co teatro na vosa vida normal? Porque algunha relación haberá, supoño que, bueno, a ver, por que estades aquí? Por que vos gusta o teatro? E queredes dedicarvos ao teatro por casualidades da vida? Sí, eu estou estudando interpretación. Sí, somos actrices, entón claro, sí. Pois é unha forma estupenda de coñecer a moita xente, que é moi importante coñecer xente e sobre todo de ver cousas moi distintas. Como valorades a programación, o risco deste ano, porque houve cousas que foron ben interesantes, pero ben distintas? Sí, eu estou moi a favor porque sinto que cando veño a MIT como que me expoño a cousas que normalmente eu non vería. Entón, para min eso é importante, o sea, a nivel formación profesional como actriz e tamén persoal. Diferentes opcións de cousas que podes facer que a veces parece que o teatro é como unha cousa e aquí como que abre moito máis ese abanico. Sí. Pois moitas grazas. Verémonos o ano que ven outra vez. O ano que ven vémonos na MIT. Non podedes perder esta cita. Se este ano non viñestes, de verdade non sei que máis facer para convencervos de que hai que vir. Grazas.